3 días despois da traxedia, en Adamuz continúan intentando retirar os vagóns das vías e os análisis forenses avanzan para identificar as víctimas. Mentres, a caixa negra do tren revela a chamada entre o maquinista e o centro de mando. Que pasou neses minutos? A última hora, hoxe no termómetro. 12:23 minutos, porque mentres avanza esa investigación nesta traxedia, deixanos 42 víctimas mortais e eses esforzos na zona cero por peinar ese lugar na búsqueda de posibles novas víctimas. O terrible accidente ferroviario de Adamuz deixa un balance de máis de 40 vítimas mortais, 3 delas xa rescatadas do interior do tren que se derrubou por un talude de ata 4 metros. Os esforzos están postos nas persoas desaparecidas e as pertinentes labores de rescate, prolongadas máis do esperado por 2 factores: as propias condicións do terreo e a brutalidade do impacto. E que o propio presidente dunha das compañías de tren admitía que os coches quedaron prácticamente desintegrados, convertidos nun amasillo de ferros. Ata a zona desprazáronse guindastres de ata 300 toneladas para levantar os coches accidentados. O ministro de Transportes, Óscar Puente, aclaraba que a maior complexidade foi asentar esa maquinaria pesada, xa que a zona é tremendamente escarpada. Un aspecto clave nesta busca contra reloxo é a identificación das vítimas, a única vía que permitirá descansar aos familiares despois de días en vilo. A Garda Civil intensificou a investigación coa incorporación dos seus cans de rescate centrados en atopar evidencias que faciliten a identificación aos médicos forenses. Tamén se habilitaron 5 puntos nas comandancias de Málaga, Córdoba, Sevilla, Huelva e Madrid para recoller mostras de saliva dos familiares das vítimas e cotexar co ADN dos falecidos. O apoio aos afectados por esta catástrofe está sendo masivo e os reis de España tamén quixeron achegarse a mostrar as súas condolencias. Todos somos responsables de no retirar la mirada cuando se limpian los escombros de una catástrofe, ¿no? E aínda que todos os profesionais implicados están esmerándose en que se atopen e identifiquen as vítimas o antes posible, todo parece indicar que Adamuz tardará unhas cantas xornadas máis en poder descansar. Terribles imaxes e, claro, nun suceso como este, Bernardo, como é o traballo ahora dos forenses? Pois nun caso así, Rocío, actívase o protocolo de grandes catástrofes que se chama e que coordina as actuacións cando hai múltiples falecidos, mortes non naturais ou necesidade de identificación masiva, como é o caso. Todo o proceso depende da orde da autoridade xudicial e aquí os equipos forenses traballan en 2 grupos, antemortem e postmortem, que se chaman. No grupo antemortem, os profesionais recollen datos e mostras que achegan ás familias e fan esas achegas ás oficinas habilitadas neste caso en Madrid, en Málaga, en Córdoba, en Huelva ou mesmo en Sevilla. Esta información inclúe ADN de familiares, ben impresións digitais, datos médicos, datos persoais e que logo se comparan coas listas de pasaxeiros do Renfe e tamén do Irio. No grupo postmortem, os axentes traballan no lugar do sinistro, tomando mostras biolóxicas dos cadáveres e tamén realizando inspeccións oculares para rexistrar sinais particulares, tatuaxes, piercings, cicatrices, próteses. Esta labor resulta especialmente complexa cando os corpos ou os restos quedan atrapados entre os ferros do tren, desgraciadamente. Unha vez recollidas todas as mostras e tamén todas as evidencias, envíanse ao Servizo de Criminalística, onde se cotexan no marco do chamado sistema DVI, Disaster Victim Identification. Só tras esta confirmación, pódense emitir os certificados legais de defunción e tamén determinar a causa exacta dunha morte. Un traballo extremadamente complexo. Temos a comunicación con Julia María Fernández.